no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. A Confraría de Pescadores de Rianxo supera o expediente de regulación de emprego iniciado a finais de 2015. A melloría nas contas da entidade foi posible grazas ao aumento considerable da facturación en lonxa. A mala situación económica levou a dirección da Confraría de Pescadores de Rianxo a iniciar en novembro de 2015 un expediente de regulación de emprego. A medida daquela afectou a 11 traballadores do Pósito, que viron reducida a súa xornada laboral e tamén os seus soldos. Segundo explicou o propio patrón maior, Miguel Ángel Iglesias, a situación económica do Pósito mellorou considerablemente estes meses, grazas ao aumento da facturación en lonxa, superando os 3,4 millóns de euros, o límite establecido. Sí, hai un 50% dos empleados que, como era, había que facerlle un ERE, porque hai dous tipos, hai un ERE e unha reducción salarial. Os do ERE, ao chegar aos 3.400, sacouse o ERE por completo, pero da rebaixa salarial este ano ainda continua igual por motivos de, máis ben por prever posibles pérdidas ou non chegar a esa cantidad que temos que chegar. O que si nos dou a vida foi o tema do voo, que a verdad que ora a xente mete todo na lonja xa, se non vai a outras lonjas, queras ou non, foron cerca de 1 millón de euros, foron máis de 900.000 euros fijo, foron, cando se facturaba só 200.000 aquí na lonja. O tema do libre marisqueo este ano tamén apoiou un pouquiño, a ver este ano no que estamos, a ver, a traballar todo o ano, a ver se mellora un pouquiño máis o que é a facturación respecto a eso, e tamén o que nos dou a vida foi o tema do xeito, que ao fin parece que está dando un pouquiño os seus frutos. Parece que a xente ven á lonja, aínda que están co tema desta da venta directa, que nós vemos que non é moi viable de cara á cofradía, pero, bueno, a ver, hai xente que se anima a poñela a poxa, os compradores están vindo, e estáse vendo un bo resultado tamén no tema do xeito. A ver, son cambios que se ven que é necesario, pero de cara a todo, porque a xente non é consciente do mal que se pode facer non facturando nunha lonja. Hoxe en día hai que facturar para o día de mañán, se hai que justificar calquer cousa, ter con que justificar que é rentable unha pesquería ou non. Nós temos que tirar por aí, temos que intentar facturar o máximo posible por ese motivo, porque vendo como está a situación hoxe en día en todo isto, o que canta son os papeles, a nivel de facturación é moi importante facturar o máximo posible para poder justificar de cara a Europa e de cara á Consellería tamén. Segundo Iglesias, a medida tomada no seu día foi difícil, pero resultou crucial para poder superar a situación case de quebra pola que atravesaba a confraría, derivada fundamentalmente da caída dos ingresos, pola baixa no prezo do marisco e tamén pola escaseza de recurso. Eu son un dos que dicen, eu máis o que é o Cabildo, dicimos que é sempre difícil sacarlle un sueldo a unha familia, a un pai dunha familia ou a unha muller dunha familia, é duro sacarlle un parte do seu sueldo, pero son condicións que hai que valorar para que a empresa non vai á quiebra, como quen di. Son decisións que tens que tomar nese momento e nas que tomar sí ou sí, porque senón isto íbase. O xulgado de instrucción número 1 de Vilagarcía ven de condear a expatroa de Vilanova, Evangelina Lago, a pagar 700 euros á expresidenta da agrupación de marisqueo a pé, Dora Nogueira. As dúas mulleres víronse envoltas nun altercado na praia onde estaban a mariscar no ano 2013.
asunto polo que a propia Evangelina Lago xa fora condeada no ano 2014 polo mesmo xulgado, aínda que posteriormente a Audiencia Provincial anulou este acordo e decidiu absolvela ao considerar que o procedemento se dilatara moito no tempo, provocando que a falta prescribise. A outra parte, neste caso Dora Nogueira, decidiu continuar a súa loita nos tribunais e volveu a levar o caso ao xulgado, nesta ocasión por vía civil, que agora volve a darlle a razón. As Consellerías do Mar, Sanidade de Economía, Emprego e Industria, a través do Instituto Galego de Seguridade e Saúde Laboral, o ISGA, constituíron recentemente un grupo de traballo para reforzar e continuar coa defensa dos intereses da flota de baixura en relación ás obrigas sobre o botiquín de tipo C que deben levar a bordo dos buques. Este traballo coincide coa revisión que está a facer a Unión Europea sobre a normativa que regula estes aspectos. O obxectivo desta mesa de traballo é reunir máis información para complementar as propostas de Galicia e trasladalas posteriormente á Unión Europea, en defensa da flexibilización das obrigas exixidas á flota de baixura sobre o botiquín que deben levar a bordo das embarcacións. Este paso dase tras a reunión celebrada en decembro do pasado ano en Bruselas entre a Conselleira do Mar, Rosa Quintana, e o director xeral da Unidade B de Emprego da Dirección Xeral de Asuntos Sociais e Inclusión da Unión Europea, Stefan Olsson. O emprego nas industrias de conservas pesqueiras en España aumentou un 5% durante o pasado ano 2016, ata cadar uns 15.000 traballadores. Dase a circunstancia de que este é o cuarto ano consecutivo que se produce un incremento. Os datos foron dados a coñecer polo secretario xeral da patronal conserveira Anfaco Cecopesca, Juan Manuel Vieites. Segundo el, o exercicio anterior tamén foi de récord en canto a exportacións. Entre xaneiro e novembro do pasado ano medraron un 7,9% en volumen e un 11,5% en valor. As declaracións foron realizadas polo propio Vieites tras unha reunión mantida en Madrid coa secretaria de Estado de Investigación, Desenvolvemento e Innovación, Carmen Vela, na que, entre outros asuntos, lle trasladou tamén os proxectos da patronal para digitalizar a produción e a cadea de valor das 247 empresas que integran Anfaco. O sector de transformados de peixe e marisco factura uns 6.600 millóns de euros anuais. España é o primeiro país da Unión Europea na obtención destes alimentos. Os socialistas rexistraron a petición para que se tramite a moción presentada ante a Comisión de Medio Ambiente e Cambio Climático. O PSOE expón que a obra da EDA ribeirense, aprobada en 2014, provocou desde o seu inicio infinidade de problemas, desde danos materiais ata problemas medioambientais e para a saúde dos veciños de localidades como Aguiño ou Castiñeiras. Desde que no mes de agosto os colectores da depuradora comezasen o seu funcionamento en probas, os socialistas denuncian que os vertidos de residuos son constantes, así como a emisión de gases tóxicos e olores insalubres. Por iso exixen no Senado a resolución destes problemas de forma urxente, que se asuman as responsabilidades polos danos causados e que unha vez rematen as obras se leve a cabo un informe independente que garanta o funcionamento correcto da depuradora. Tamén En Marea, a través do seu grupo parlamentario, rexistrou varias preguntas na Cámara Autonómica relativas á depuradora de Ribeira. Dende a formación piden información sobre a situación actual da EDAR e da folla de ruta prevista para tratar de solventar os problemas que esta infraestructura está a causar a residentes nas zonas de Aguiño, Palmeira, Touro ou Areiros. Entre outras cuestións, denuncian vertidos incontrolados, deficiencias de funcionamento e fundamentalmente malos olores, que derivan en graves problemas de saúde. En Marea tamén critica a falla de transparencia por parte das institucións en todo relacionado con esta infraestructura. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón.
O turismo náutico é un dos grandes atractivos turísticos da nosa comunidade, así o confirmou o presidente de Portos de Galicia, que presentou esta mañá no stand da comunidade en Fitur a actividade e os datos que avalan a calidade dos portos de Galicia. Explicou tamén a nova oferta para a náutica recreativa deste ano. Hemos hecho un esfuerzo importante desde la comunidad autónoma, la agencia de turismo y el propio ente público para renovar lo que venían siendo los contenidos promocionales e incidir estratégicamente en un nuevo ámbito de promoción, que es el ámbito de Centro Europa, es el ámbito de los países nórdicos, es incluso el ámbito del mar Báltico. Jesús González, ayer presidente da Asociación North Marinas, presentou o proxecto Navega el Camino. Es un proyecto innovador a través de la ruta jacobea con la intención de promover el arco atlántico, la España verde y especialmente las costas españolas como puerto de acogida a peregrinos. En abril del año pasado, North Marinas firma el acuerdo con el Cabildo de Santiago para lanzar la ruta por mar, llegando a cabo un convenio mediante el cual ahora explicaremos cuáles son los requisitos para poder ganar la Compostela navegando. Ignacio Montenegro, presidente do Club Náutico de San Vicente, foi encargado de presentar a 10ª edición da regata Illas Atlánticas de barcos clásicos e de época, que terá lugar do 18 ao 20 de agosto. Y será, como siempre, una regata corta y una larga y una corta, con diversos. Queremos este año por primera vez hacer que todos los barcos que vienen del norte recalen, si es posible, el día 17 en el puerto de Cabo de Cruz, en Boiro, y después vengan el día 18 a San Vicente del Mar, donde tiene lugar la regata. O acto de Portos de Galicia foi clausurado pola directora de Turismo, Nava Castro, que destacou que a práctica náutica é un sector que ten gran capacidade para dinamizar a economía e o turismo galego. Y es que este turismo náutico tiene en nuestra comunidad un lugar inigualable para su disfrute gracias a nuestra costa, que debo recordar que tenemos casi 1.700 kilómetros de costa de longitud divididas en 16 rías, navegables casi los 365 días del año. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.